Moi boas noites, amigos, veciños de Vilariño. Imos hoxe os dos labregos botar con vos un ratiño. Dicía a xente maior que ao chegar o San Antón xa se podía empezar a dar rondas co fulión. Así que empezamos hoxe, vindo a vosa invitación, e non hai sitio mellor para arrancar o fulión. Queremos darvos as gracias por contar sempre con nós, por decirnos que veñamos e poder tocar con vos. Que neste tempo de entroido siga habendo esta armonía, que mentre son o folión será sempre unha alegría. Oxalá nunca se perda esta antiga tradición, e nas montañas de Ourense sempre se escoita o folión. Que sigan sonando os bombos, as gadañas e as aixadas, que sempre salte un boteiro nestas noites de foliada. Queremos tamén decirvos que con vos tamén contamos. O día 8 de febreiro en Triver vos agardamos. Seredes ben recibidos e con moita expectación. A xente está deseando que pasedes co fulión. Queremos pedir agora permiso para empezar e tocar bombos aixadas por as calles do lugar. A xente está preparada e ganas non van faltar. Cando vos non los digades, arrancamos a tocar. E por último decir aos que estamos reunidos, moitas gracias por todos e viva o folión, amigos.